Arrincamos con esta nova análise. Hoxe imos meternos de cheo nese mundo tan enigmático e ás veces un pouco polémico dos códigos que van do E100 ao E199. Xa sabedes, eses números que vemos todos os días nas etiquetas dos alimentos que temos na casa. E a verdade é que xorde unha pregunta casi obrigada. Alguén sabe realmente que está comendo cando atopa un E120 ou un E171 na lista de ingredientes? Mais alá de ser un feixe de letras e números extraños, estamos a falar de colorantes alimentarios. E ollo, porque poden ter un impacto enorme na nosa saúde, no que decidimos comer e, aínda que pareza incrible, ata no noso comportamento. Ben, imos ir ao gran do asunto. Pasaremos desta confusión inicial a terlo todo clarísimo. Veremos o código de cores, o eterno debate entre natural e artificial, os famosos 6 de Southampton, os colorantes que a Unión Europea tivo que prohibir de forma tallante e, para rematar, botaremos unha ollada a como podría ser un futuro sen estes números e. Punto número 1. O código de cores. Imos ver como as autoridades estructuran todo este tema dos aditivos, porque crédeme, aquí non hai nada deixado ao azar. A Autoridade Europea de Seguridade Alimentaria, a famosa EFSA, é basicamente a nosa gardián científica nesta materia. Eles utilizan un sistema moi estricto de lista positiva. Que quere decir isto na práctica? Pois que a Unión Europea aplica o principio de precaución a rachar. Solo aquelas substancias que foron autorizadas explícitamente e avaliadas a nivel toxicolóxico poden acabar no noso prato. O que non está nesa lista queda fora. É unha diferenza abismal se o comparamos con normativas de outras partes do mundo. E fixadevos ben, porque o que a simple vista parece unha sopa de números sen sentido é, en realidade, un catálogo de cores superorganizado. A centena que vai do 100 ao 199 é terreo exclusivo dos colorantes. Do 100 ao 109 temos os amarelos, ata o 119 os laranxas, a decena do 120 son os vermellos, os 130 azuis e violetas, os 140 para os verdes e os 150 son eses tons marróns e negros, tipo o caramelo das bebidas de cola. Xa vedes, todo ten a súa propia orde cromática. Sección 2. Natural fronte artificial. Imos darlle unha volta a un tema que xera moitísima confusión na rúa. A realidade que se esconde tras esas dúas verbas é moito máis complexa do que parece. A ver, históricamente a industria alimentaria estivo enamorada dos colorantes sintéticos, sobre todo dun chamados colorantes azoicos. O motivo? Moi sinxelo. Son baratísimos, dan unhas cores superintensas e aguantan o que lles boten, xa sexa calor ou cambios de pH durante a fabricación. O gran problema é que traen consigo potenciais riscos de toxicidade. Por outra banda, temos os pigmentos naturais, que veñan de plantas ou animais. Estes teñen moitísima mellor fama entre quen merca, claro, pero son tremendamente sensibles a calor. Para as empresas, manexalos é un auténtico crevacabezas técnico. Pero ollo con isto, porque natural non significa sempre de orixe vegetal. Pensade no E120 o carmín. É un colorante vermello intensísimo moi común e 100% natural, pero sabede de onde sae? Extraese da cochinilla, un insectiño. Claro, isto faino totalmente incompatible para quen siga unha dieta vegana ou vegetariana. É o exemplo de manual de por que hai que ler as etiquetas con lupa e non deixarse cegar pola palabra natural. E agora imos cunha cifra que chama moito a atención, un 49%. Este número representa o aumento do risco de padecer diabetes tipo 2 e certos procesos oncolóxicos. Todo asociado a un colorante natural que case todo o mundo percibe como super saudable, a curcumina ou E100. E onde sae este dato? Pois do importantísimo estudio epidemiológico Nutrinet Santé. Basicamente, racha en 1000 anacos esa crenza de que o natural é sempre 100% seguro. O que nos di a ciencia aquí é clave. Ingerir un composto illado como a curcumina usando como un aditivo concentrado dentro dun produto ultraprocesado ten uns riscos metabólicos totalmente distintos e moito maiores que se, por exemplo, comésemos a raíz de cúrcuma tal cal. O formato no que consumimos as cousas importa barbaridade. Terceiro punto na nosa análise, os 6 de Southampton. Imos entrar nun terreno un pouco máis delicado, falando de toxicidade e comportamento, baseándonos nun estudo do ano 2007 que marcou un antes e un despois. Bautizáronos como os 6 de Southampton. Son exactamente estes 6 colorantes sintéticos: tartrazina, amarelo de quinolina, amarelo sol, carmoisina, ponsau 4R e vermello alura. Un ensaio clínico super rigoroso pillounos coas más na masa. Resulta que cando se inxeren combinados con un conservante chamado benzoato de sodio,
O cóctel resultante está directamente ligado a un aumento importante do comportamento hiperactivo na infancia. E se pensabades que isto só afectaba a nenos con diagnóstico previo de trastorno por déficit de atención, nada diso. Iso é o máis preocupante de todo. Resulta que certas diferencias xenéticas no metabolismo da histamina fan que algúns cativos da poboación xeral sexan especialmente vulnerables. É dicir, a nosa xenética ten a última palabra sobre os sensibles que somos a estes colorantes sintéticos. Foi un estudo tan contundente que a Unión Europea tivo que tomar cartas no asunto con unha medida sen precedentes. Obrigaron a poner unha advertencia clara e literal nas etiquetas de calquera produto que leve algún destes 6 colorantes. A frase é: pode ter efectos negativos sobre a actividade e atención dos nenos. Evidentemente, en canto se aprobou isto, a industria saiu correndo para reformular os seus produtos e evitar ter que estampar a esa alerta nos seus envases. Chegamos ao cuarto bloque: colorantes prohibidos na Unión Europea. Que pasa cando as cousas se poñen feas de verdade? Que ocorre cando a EFSA atopa riscos tanxibles para a saúde e ten que premer o botón vermello para prohibir algo? Vexamos como evolucionaron estas medidas extremas para protexernos. Hai dúas datas que destacan no calendario: o 2007 cunha suspensión de urxencia absoluta e o 2022 cunha prohibición total que, literalmente, puxo patas arriba á industria. Imos co primeiro caso, o E128, coñecido como vermello 2G. Durante anos, este aditivo botábase en certas salchichas e carnes de hamburguesas sen problema. Pero de súpeto, no 2007, a ciencia demostrou que, ao chegar ao noso intestino, este colorante transformábase en anilina. E a anilina é un composto altísimamente tóxico, que pode causar cáncer e danar os nosos genes. Nin que dicirten que a prohibición foi fulminante en toda a cadea alimentaria. E o segundo caso aínda tivo máis impacto. Falamos do E171, o dióxido de titanio. Durante décadas este foi o rei dos colorantes brancos. Estaba por todas partes, nos doces, nos queixos, nas salsas. Con todo, acabou prohibíndose en toda Europa para o seu uso en alimentos. Por qué? Pois porque se descubriu que a acumulación das súas nanopartículas podía danar o noso ADN a nivel celular. Tras isto, a industria tivo que buscar alternativas á desesperada, usando desde carbonato de calcio ata fariña de arroz, para tentar imitar ese branco tan característico sen poñer a ninguén en risco. E chegamos ao noso último punto, o quinto, un futuro sen números E. Despois de todo isto, como está a reaccionar a industria alimentaria a unhas leis cada vez máis duras e, seamos sinceros, aos medos totalmente lóxicos de quen vai facer a compra? Pois parece que atoparon unha saída bastante interesante. Esa saída chámase alimentos colorantes. E que é eso exactamente? Pois trátase de utilizar extractos puros de plantas ou minerais. Imaginade usar zume de remolacha superconcentrado, po de espinaca ou a propia cúrcuma, única e exclusivamente para dar cor. O truco maxistral aquí é que legalmente considéranse alimentos, así que escapan completamente da definición de aditivos químicos, xa que mate o sistema dos números E. O punto clave é justamente este. Si un fabricante usa o extracto de remolacha procesado industrialmente, o famoso E162, teno que por na etiqueta como aditivo. Pero, si nese mismo produto usa simplemente zume de remolacha, xa pode presumir do que chaman unha etiqueta limpa. Botando man do alimento de verdade, en vez do extracto químico, as marcas quítanse de enriba as complicacións legais e, de paso, gañan a confianza da xente. Así que, despois de analizar o que nos di a ciencia e a legislación, quédanos unha reflexión de fondo. Tendo en conta que as normas son cada vez máis estrictas e que cada día sabemos máis sobre toxicoloxía, estamos a piques de ver como os enigmáticos números E desaparecen para sempre das nosas despensas? Deixamos a pregunta no aire. O que está claro é que a próxima vez que pisedes un supermercado, ides mirar esas pequenas letras de etiqueta cun ollo moito máis crítico. A que sí?